Bueno, bo día a todos e a todas. Bo inicio de semana tamén. Moitas gracias aos compañeros e as compañeras da prensa que nos acompañades nesta comparecencia de Galicia en Común a Nova Mareas. En primeiro lugar, pois como todos os luns, despois dun fin de semana tamén de desescalada, pero en definitiva onde aínda continúan as medidas de confinamento, pois o primeiro é volver a dar un agradecemento grande ao conxunto da cidadanía galega polo exemplo de civismo que insisto, continuamos dando en norma xeral a toda esa xente que cumpre, que se esforza, que en definitiva é consciente da dificultade do momento e sobre todo tamén a especial dificultade deste momento no que estamos abríndonos de novo a vida e que, polo tanto, insistimos, é fundamental que sigamos coidándonos como estamos a facer. Dicímoslo sempre, pero toca tamén, gracias a eses sanitarios, a ese persoal do ámbito sanitario público, que ademais agora mesmo, afortunadamente, pois está habendo, despois de moitos meses de traballo, de esforzo, de desvelos, pois como, de alguna forma, si é certo que se vai vencendo no ámbito sanitario ao coronavirus, o COVID, e que en definitiva o noso sistema sanitario está sendo a clave fundamental para vencer esta situación. Por lo tanto, no que ten que ver co ámbito sanitario epidemiolóxico, gracias a eses profesionais, e no resto de ámbitos, pois gracias ao resto da cidadanía e de sectores profesionais que están traballando no día a día. El luns, continuamos sin saber, máis alá das noticias que están saindo minuto a minuto, continuamos sin saber desde Galicia en Común e desde o conxunto da oposición que o que vai facer o señor Feijóo co proceso electoral, aínda que evidentemente todo indica que a estrategia electoral diseñada, tristemente agora sabemos, fai 60 días polo Partido Popular e polo señor Feijóo, pois parece que xa é evidente que nos leva a un proceso electoral nas primeiras semanas de xullo. Insistimos na idea, é unha absoluta irresponsabilidade histórica. Os galegos e as galegas non están pensando agora mesmo en eleccións, están pensando, en primeiro lugar, en non contaxiarse, en segundo lugar, en ver as súas familias, en terceiro lugar, en retomar todos aqueles que podemos retomar a actividade laboral e, en definitiva, en normalizar a situación e non nun proceso electoral que, como agora falaremos, evidentemente, conleva enormes riscos para a situación sanitaria. Polo tanto, unha nova irresponsabilidade histórica. Parece que, como sempre, ademais, o señor Feijóo ten que buscar un escudo, ten que buscar algo no que guarnecerse, neste caso é o Goberno Vasco e o señor Urkullu, porque evidentemente o señor Feijóo nunca vai de cara. Nunca vai de cara, tampouco con esta convocatoria, donde todo parece indicar que unha vez que o señor Urkullu xa tomou a decisión, o señor Feijóo se amparará nela para desenvolver, en definitiva, a súa estrategia electoral. O señor Feijóo, insistimos porque é unha metáfora, pero é exactamente o que está facendo, quitouse a mascarilla e a máscara. A máscara de unha estrategia electoral desenvolvida día tras día, na situación na que a sociedade galega estaba sufrindo especialmente, e a mascarilla, a mascarilla que todos e todas temos e nos poñemos todos os días, ou especialmente ás 8 da tarde, cando saímos a aplaudir aos nosos sanitarios. Quitouse a mascarilla que ten que ter un presidente de defensa inquebrantable dos intereses do conxunto da cidadanía, e agora, nesta situación, nos vai levar a unha pre-campaña electoral e unha campaña electoral, parece ser, e, por certo, creo que é de sentido común, calquera persoa entende que o fundamental nunha situación como esta é, en primeiro lugar, búsqueda de consensos, algo imposible co señor Feijóo e co Partido Popular, pero, en segundo lugar, polo menos gobernar, exercer as súas competencias, e creo que é evidente que non hai peor momento para un goberno que basicamente vai a estar a partir de xa, parece ser, en campaña electoral, que un momento clave histórico donde precisamente o que necesitamos é medidas avanzadas, medidas moitas veces difíciles, e o que vamos a ter é unha campaña electoral sin ninguén o detén. En definitiva, o señor Feijóo fixo xa a súa elección, parece ser,
convocar un proceso electoral en suyo, e o falla, ademais, bueno, despois de é dura a palabra e é triste para o conxunto do sistema político galego, pero despois dun teatro de 65 días e despois, ademais, de que o señor Feijóo se amparara nunha performance ocultando as siglas do Partido Popular nas siglas da Xunta de Galicia, que son de todos e son de todas, con numerosísimas comparecencias en hora de máxima audiencia na Radio e Televisión Pública Galega e, sobre todo, demostrando que o señor Feijóo e o señor Partido Popular viven completamente alleos ao esforzo e ao sufrimento do conxunto da cidadanía galega e que, sin embargo, perseveran na súa estrategia, convocar eleccións pola súa ambición política e persoal e entendendo que pode ser un bon momento para a súa estrategia electoral en vez de continuar nos esforzos contra a pandemia sanitaria, social e económica na que estamos. Lamentamos profundamente que o señor Feijóo ignorase nestes máis de 60 días todas e cada unha das propostas non só de Galicia en Común, sino do conxunto da oposición, todas e cada unha das propostas. Fixemos propostas, como dixemos moitas veces, en todos os ámbitos competenciais da Xunta de Galicia. Ninguna foi escoitada polo goberno galego, que, por outra parte, como todo o mundo sabe, xa o goberno galego que non exerce as súas competencias e, sin embargo, sistemáticamente se ampara en golpear as competencias de outras administracións. Lamentamos, que o señor Feijóo e o goberno da Xunta de Galicia do Partido Popular pois se centrara en golpear a outras administracións e en poñer as siglas por riba da saúde pública e da estrategia que teríamos ter como país. E lamentamos que utilicen, e iso, é evidente, lamentamos que empreguen todos os recursos da administración galega o servicio do Partido Popular, depauperando o autogoberno, depauperando as nosas institucións e, en definitiva, levando a Galicia a unha situación complicada. Lamentamos, en última instancia, o absoluto empecinamento do señor Feijóo e, sobre todo, que este poida entrañar un risco para a situación sanitaria, para a situación epidemiolóxica e para a vida de moitos galegos e moitas galegas. O presidente que dixo que non coñecía un narcotraficante condenado é o mesmo presidente que fai poucos días dicía que as eleccións non estaban na súa senda. E, poucos días despois, evidentemente, vemos como non só estaban na súa senda, sino que estaban preparadas desde xa fai moito tempo. Unha irresponsabilidade histórica. Estes días estamos dicindo, nunha crise como esta, temos que buscar elementos que nos den certeza de o que pode pasar cos pasos que vamos a dar. O único proceso electoral que tivemos nun país cunha situación análoga á nosa é o proceso electoral que se convocou en Francia, que, como todo o mundo sabe, en primeiro lugar, tivo enormes eivas democráticas, cunha participación baixísima que cuestionou a súa legitimidade, pero, sobre todo, a morte de diferentes persoas que foron contagiadas precisamente neste día de eleccións. Esperamos que se recapacite e que, evidentemente, non se leve aos galegos a votar nunha situación na que pode haber contagio, sino que, en definitiva, pode haber en risco vidas humanas. Ou se, ademais, sai unha enquisa das diferentes que están facendo sobre a vontade que poden ter os galegos e as galegas para ir a eleccións nunha situación de pandemia. Creo que, ademais, é evidente. Máis do 51% dos galegos e das galegas indican que as eleccións deberían de ser unha vez que a situación sanitaria, a situación epidemiolóxica estivera solventada e non agora mesmo. Esperamos, en definitiva, desde Galicia en Común, que esta decisión irresponsable do señor Feijóo non apaguemos os galegos e as galegas, que, en todo caso, se apaga alguén, teña que ser, evidentemente, políticamente, o señor Feijóo. Moitas gracias a todos e a todas e quedo a disposición das preguntas das compañeras e dos compañeros da prensa. Ben, como sempre, imos esperar un recado, un minutiño, para que cheguen as preguntas dos compañeros da prensa.
Vai unha pregunta da compañeira de EFE, Sandra Sánchez. A semana pasada, Galicia en Común anunciou que emplearía os mecanismos legais necesarios para evitar que as eleccións se celebrasen sen garantías. Han decidido alguna medida a este respecto? Por outro lado, Feijóo avanzou que a campaña electoral debería ser máis corta, incluso de unha semana. Que valoración fan ante esta proposta? Gracias, Sandra. Gracias a EFE. En primer lugar, mantemos evidentemente que empregaremos todas as medidas legais ao noso alcance para garantir que non se poña en risco a vida dos galegos e das galegas. E o mantemos, evidentemente. Nos agora mesmo que temos que esperar, en primer lugar, pois bueno, é a que o señor Feijóo dunha vez por todas fale, como todos e todas podedes lembrar. O señor Feijóo nos convocou a semana pasada as forzas da oposición unha reunión da que saímos sin ningún tipo de información ao respecto de si pretendía ou non pretendía convocar, de hipotéticas datas. Por lo tanto, agora mesmo que temos en primeiro lugar é que esperar. E en segundo lugar, desde Galicia en Común mantemos. Evidentemente, se vai haber vidas en risco, pois vamos a empregar todas as medidas legais ao noso alcance. En segundo lugar, creo que é evidente a propia hipotética proposta que fai o señor Feijóo dunha campaña reducida vai, pois bueno, noutra das claves de por que non se pode convocar un proceso electoral en medio dunha pandemia. E é porque as campañas electorais son unha garantía democrática. Significan que os partidos teñen que ter a capacidade e que os cidadáns teñen que poder informarse, reciber información, programas, tomar unha posición, e para eso son as campañas electorais, non son un antollo, son, bueno, pues evidentemente para asegurar, garantir, fornecer o sistema democrático. Por lo tanto, creo que é evidente que nunha situación como estas, pues o que pon de relieve o que está comentando o señor Feijóo, pues é que, bueno, vai ser moi difícil garantir a situación democrática. Recordamos, e pecho xa, que lle preguntamos na reunión ao señor Feijóo si o goberno da Xunta de Galicia, si o goberno do Partido Popular estaba en disposición de asegurar nun hipotético proceso electoral, en primeiro lugar a saúde e en segundo lugar as garantías democráticas dos galegos e das galegas. Non obtivemos resposta. Por lo demais, bueno, insistimos, creo que a propia proposta pois explica perfectamente que nunha situación de pandemia non é o adecuado convocar un proceso electoral, a non ser que interpretes equivocadamente ou non que te podes aproveitar políticamente diso. Ben, vai outra pregunta do compañeiro Benito Baño para Diante.gal. Na súa opinión, cales son as razóns políticas para que Feijóo convoca xa as eleccións? Pensa que teme que o seu aparato mediático non se saquen de conter de aquí a setembro as consecuencias da crise sanitaria e a crise económica que xa está aquí? Gracias, Eric, e gracias a Diante polo traballo que facedes. Creo que é evidente que cada día que pasa aparecen novos datos, bueno, de problemas en residencias privadas que non foron medicalizadas intervidas como pedíamos a oposición, aparecen novos datos de maltrato, aparecen novos datos sobre todo do que significaron os recortes no ámbito sanitario no noso país, e en definitiva aparecen novos datos que poñen en entredito pois bueno, o que foi unha xestión profundamente neoliberal, profundamente austericida do público no noso país nos últimos 10 anos, e especialmente pois evidentemente eses datos o que fan é que nunha situación pois de máxima tensión, como pudo ser para unha administración e para unha sociedade como a nosa, como pudo ser a das últimas semanas, pois non estemos debidamente preparados. Creo que é evidente que eu non estou afortunadamente na mente do señor Feijóo, pero creo que é evidente que analiza que pode ter digamos que máis posibilidades agora que cando se empece a ver todas as eivas que houbo na administración galega pois nos últimos anos e especialmente nos últimos meses na xestión do coronavirus. En todo caso, nos dicimos non en momento de eleccións, non se tiñan que convocar, pero sexa como for, si responsablemente se convocaran esas eleccións cando se convoquen, esperemos que non sexa agora de forma irresponsable. Creo que é evidente que teñen que ser, bueno, un plebiscito entre os recortes, a austeridade e, bueno, as políticas públicas de defensa inquebrantable do público e de defensa dunha sociedade que se cuida colectivamente. Ben, imos esperar por se hai algunha pregunta máis.
Ben, non temos ninguna pregunta máis, así que fechamos. Vale, pois moitas gracias aos compañeros e compañeras da... Espera, que entra unha pregunta de última hora. Pois temos unha pregunta... Temos unha pregunta de última hora. Bueno, nada, ao final non temos preguntas. Bueno, pois non temos máis preguntas. Hoxe xa non é o Día das Letras, foi onte, pero creo que o espírito do Día das Letras precisamente é que ten que ser Día das Letras e ten que ser día de defensa da nosa literatura, da nosa creación cultural os 365 días do ano. Polo tanto, bueno, seguimos, evidentemente creo que é importante, máis alá do día de onte, seguir apoiando a nosa literatura, a nosa creación cultural, a nosa lingua, e me parecía importante, nos parecía importante desde Galicia en Común dicilo tamén hoxe, e polo demais, bueno, un saúdo a todos e a todas, moitas gracias aos compañeros e compañeras da prensa por estar con nós, polo voso traballo, moi bo día e ánimo ao conxunto da sociedade galega.